Hai varios tipos de personas. Unas fuxen por mar e dai normalmente se incorporan ao Frente Republicano. Outros escapan e cando cae Barcelona teñen que marchar ao exilio. Unha vez no exilio, maioritariamente están todos nos campos franceses. Os que sobreviven a estos campos franceses, cando son apresados polo ejército alemán, van a campos de prisioneros de guerra. E dado que o goberno franquista se desentende, foron entonces levados, maioritariamente foron amatados. Os que sobreviviron, por exemplo, Bregua, claro, sobreviviu por sabía xogar ao fútbol. Como sabía xogar ao fútbol, pudo estar traballando na cociña. E outros dos homes, Antonio da Rosa e outro compañeiro de Malpica, sobreviviron, como dicen en Malpica, porque eran de Malpica, porque eran mariñeros, eran moi fuertes, tiñan moita forza física e moita forza mental, porque de 3 de Malpica sobreviviron 2, o cual é bastante interesante. Procuramos que cada placa teña pues como un guardián, un custodio que dice, bueno, la placa se visita con a información por si alguén pregunta. Entonces, o importante é que se divulgue, non solamente colocala. A divulgación é super importante, sí. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.